Nesta quinta edición, o Foro de Rehabilitación prestará especial interese a dúas temáticas. Unha será a rehabilitación da paisaxe, para a que contarán co máximo expoñente deste eido na actualidade a nivel nacional. No que a rehabilitación da paisaxe se refire, tal como comentei antes, estará presente a rehabilitación e recuperación del Caminito del Rei de Málaga como un exemplo de intervención heroica na paisaxe e, sobre todo, moi respetuosa ca paisaxe. Luís Machuca obtivo precisamente o Premio Europa Nostra no Caminito del Rei, a intervención con máis respeto na paisaxe de toda Europa. E, por outra banda, tamén teremos a Carlos Seoane, que nos falará de outra intervención na paisaxe que é a Pedra da Rá. Por outra banda, abordaránse contidos relacionados coa restauración a través de interesantes proxectos como os esgrafiados das fachadas da Ribeira Sacra ou as novas pezas do Mestre Mateo achadas na Catedral de Santiago. O foro desenvolverase entre o 4 e o 6 de maio no Auditorio de Rianxo. Ademais das sesións teóricas, desenvolverase un obradoiro de restauración en vivo o domingo pola mañá na Praza Castelao e o sábado pola tarde repetirase o xa tradicional paseo crítico polo casco antigo. A este respecto, o alcalde anunciou que o Concello traballa xa para ampliar a área de rehabilitación integral ao rural. Aldeas para incorporar zona do rural de Rianxo á área de rehabilitación e ampliar tamén un pouco as virtualidades, as posibilidades e o traballo que se fai desde a área para que tamén haxa beneficiarios nalgúns deses núcleos do rural. Ese é un pouco o reto que nos tomamos entre foro e foro para buscar que o ano vindeiro haxa dentro desa rehabilitación algún dos núcleos máis salientáveis de Rianxo do rural incorporados tamén a esta área. Vamos facer o traballo nese senso, o traballo técnico e administrativo e político para conseguir esa ampliación da área de rehabilitación. As inscricións poderán realizarse vía telemática a través da páxina do Concello e teñen un custo de 10 euros.